Presentámosvos a Eladio Fernández. Fai navallas talladas en madeira, fotografías excelentes, é radioafeccionado e hai anos descubriu as vantaxes de utilizar con asiduidade o ordenador. Ata aquí todo ben, a excepción radica en que Eladio quedou cego hai 30 anos. Dentro duns minutos coñecemos a historia deste home extraordinario. Cousas, ás veces coñecemos historias de superación que parecen incribles. En Portomarín visitamos un home cego que mesmo pensou no suicidio, pero que logo recobrou as ganas de vivir e agora fai dende navallas talladas en madeira ata fotografías. Tamén é radioafeccionado e usa habitualmente o ordenador. Todo un exemplo. Ao principio, cando me dixeron de se me quedaba cego, que pasaría, pois, sinceramente, dixen unha verdadeira animalada. Dixenlle ao médico, dixen, eu se me quedo cego, dixen, se te quedas cego, non me diga que me quedo cego, como collo unha escopeta e pego nun tiro. Afortunadamente, Eladio non tomou aquela decisión, aínda que quedou completamente cego hai uns 30 anos. Vive en Ventas de Narón, en Portomarín, en pleno Camiño de Santiago. É un artista tallando navallas de madeira. Nunca tuve un naide que me pagara nada por elas. Pero, sin embargo, teño feito moitos amigos coas navallas. E non intento vendelas tampouco. Eu fagoas por hobby e nada máis. Cada navalla pode salir, eu creo, en algo máis de medio euro. Entre medio e un euro, máis ou menos. Canto vale? Nada, non vale nada. Bueno, pues, elevane, un regálame unha cousa, outro regálame outra, outro regálame... Normalmente sempre me regalan cousas por elas. Queren ver a capilla que hai aquí, ten el a chave e ven moita xente onde el. E, pois claro, bueno, el tamén vai aí pa un bar, está aí ca xente cos dueños do bar, que son veciños, e aí relacionase con moito peregrino. Buenos días, señor amable, buenos días. ¿Qué tal? ¿Qué tal tempo vai pola Coruña? Aquí por Portomarín está un día bom, Está unha hora, tira o aire do sur, pero un aire bo, está moi bon día, sí, señor. Temos que botar aquí unha parrafada un pouco longa. Son radioaficionado, e tamén lle dedico algún tempo ao do ordenador. Eu tiña a miña agenda moi ocupada durante o día. Pero temperatura a 15 grados. Habitualmente falo con un amigo de Coruña que se chama Amable, Manuel Amable Carballeira Caño, e habitualmente falo con ele. Despois falo con outras persoas máis, que non... Pero habitualmente falamos porque ele tamén é cego, ou invidente. Levántase, fai o seu desayuno, ahora tranlle a comida, normalmente, porque claro, oye, alguna limitación hai, pero fai a vida normal. El non lle pon límite a nada. Marcha a camiñar el solo, non lle importa. Ti vai ali para arriba, A ver, estou aquí, más ou menos, sí. No, pero eu creo que sí que sale ben, Creo que si salen perfecto. As fotos van a ver. Eu collo unha cámara e saco unha foto. Como outro señor mira o objetivo, eu observo o objetivo na frente. É unha experiencia máis da vida. Aconsello a todo o mundo que faga fotografía. É como de traballar co ordenador. Eso é unha maravilla. Sí, é un apoio moi importante, sí, señor. É como se fora unha irmá miña. De pesado nada, todo o contrario. Además, se pode axudar, axúdache. Sí. É unha persona que ten as súas tal, pero se pode axudar, axúdache. Calquera persona que se vexa na miña situación, pois sabes, que non se derrumbe, que diga, no, isto hai que para atrás, solamente para coller un impulso para correr para diante. Para atrás nunca. Impresionante.